Estamos a punto de rematar o ano e gustaríame compartir con vos algunhas reflexións tras este intenso 2024. Quero empezar por darvos as grazas de corazón pola vosa confianza, polo voso apoio que nos permite ter máis forza que nunca para traballar por unha Galiza mellor onde podamos facer realidade os nosos soños. Unha Galiza feminista de mulleres libres e iguais, como a que defendía Rosalía, que nos deixou como legado a súa poesía universal en galego. Igual que ela, sei que compartimos un profundo amor pola nosa lingua, a que herdamos das nosas nais e que queremos legar os nosos fillos e netas. Non imos permitir que ninguén nos roube o noso idioma. Somos un gran país e síntome profundamente orgullosa de ser galega, de formar parte deste pobo de xente honesta e traballadora, que loita polo que é xusto, como a sanidade e a educación públicas, como unha vellez digna para as persoas maiores ou o dereito da xente moza a facer realidade os seus proxectos de vida. Síntome orgullosa de formar parte dunha cidadanía que pelexa polo seu futuro, como vimos estes días, cando milleiros de persoas nos unimos contra esa bomba ambiental que queren colocar no corazón de Galiza. Estou con vos, porque as vosas vidas son moito máis importantes que calquera multinacional e porque as futuras xeracións merecen que coidemos o territorio e o medio ambiente. Sei que hai moitas dificultades, os salarios cada vez dan para menos, o custe da vida e o prezo da vivenda están disparadas, as listas de espera na sanidade non deixan de medrar, hai miles de nenos e nenas sen pediatra e familias preocupadas polo coidado dos seus maiores. Quero dicirvos que non vou escatimar esforzos para aportar solucións desde a humildade, pero coa máxima ambición de país, porque para iso debe servir a política, para construir unha Galiza mellor que poña as persoas no centro. Unha Galiza diversa e plural, na que cada quen poida amar e ser o que queira ser, que fomente o talento dos nosos creadores e creadoras, a mellor carta de presentación no mundo. Unha Galiza da ciencia e do coñecemento que siga demostrando do que somos capaces, logrando fitos que nos fagan avanzar dentro e fora das nosas fronteiras. Porque somos un pobo, o que ningunha causa xusta nos é allea. Por iso dicimos, da terra ao mar, Palestina vencerá. Por iso defendemos a paz e o respeto para todos os povos do mundo que teñen dereito a decidir o seu destino libremente. Son moitos os retos que temos por diante, pero tedes o meu compromiso de que vou dar o mellor de min para estar a vosa altura. Teño como exemplo a Rosalía e a todas as mulleres que nos ensinaron a avanzar, paso a paso, sen renderse nunca. Feliz 2025 para todos e todas.